Hola a todos, bueno, en este caso a todas, que somos todas chicas de momento. Vamos a empezar unha clase un poquito de repaso. Entonces, outro día vos compartí nunha sesión esta presentación que teño de diante, pero xa lle puse en audio. Entonces, está compartida como un vídeo. Se vedes, moitos de vos accedistedes a ela, porque despois vos fixen unhas cuestións e mas contestástedes. Entonces, sabía que virades ese vídeo. Entonces, aí o que tedes é a explicación desa lección. Está mellor no vídeo que aquí, pero vos vou por as diapositivas en audio, por si vos surgiu algunha dúda cando vistedes o vídeo e queredes aclarala. Entonces, esta lección, primeiro, lembrades que fixemos uns conceptos previos que os gravara en audio Valeria, pero que tamén outros, todos os que estades aquí, mos mandades por escrito. Entonces, todos partimos de que ningún de nós cuestiona a evolución. De feito, todos puxéstades que sí, que viñamos de antepasados comuns, non? Entonces, hoxe en día nadie cuestiona eso. Pero cando Darwin, se lembrades, foi o primeiro que falou de evolución de unha forma un poquito máis seria, porque Lamarck, lembrades a Lamarck, de cuarto da ESO, as teorías evolutivas de Lamarck os sonan de algo? Que idea vos ven á cabeza de Lamarck? Nada. Nadie. Os suena a imaxen das jirafas? Non? Bueno, pois os recordo. O máis famoso era Darwin, pero o lamarquismo o que defendía era que os organismos se adaptaban ao medio e defendía a función crea órgano. Vos sona eso? Que aqueles órganos que se precisaban se estimulaban e os outros se atrofiaban. E despois que esas características se transmitían. E aí foi onde fallou o lamarquismo, porque non sempre unha característica se vai a transmitir. Tu podes adquirir moita musculatura porque ahora estás todo na túa casa batendo pesas, iso non hai ningunha garantía de que os teus fillos nazcan con esa musculatura, non? Si existe un cambio no ADN, entonces sí existe a herdanza. Bueno, centrémonos na figura de Darwin e da selección natural. Aquí neste vídeo que vistedes outro día na explicación, repasamos as características do darwinismo. Tendes algunha dúbida do darwinismo? Mirades os 3 puntos que tendes aí. Que defendía Darwin? Que os seres vivos se reproducían moito, que nacían moitos máis dos que podían sobrevivir. Pensade, pois moitas veces nos mamíferos, pois como os cans, que a mellor nacen 8 ou 9 canciños, e en todos que pasa? Quenes son os que van a sobrevivir? Pois os máis espabilados, os que consiguen chegar e mamar, e os que a mellor están indefensos, pois acaban morrendo. Iso que significa? Que nacen moitos descendentes que teñen que competir uns con outros por sobrevivir e que os xenes son distintos, non somos diferentes. Aqueles máis fortes, mellor adaptados ao medio, van a sobrevivir e os outros van a morrer. Entonces, é os 3 puntos que tendes aí, vale? Iso é o que é a selección natural. A naturaleza selecciona os máis adaptados, os mellores, os máis aptos viven e ademais transmiten esas características. Bueno, é que isto de variabilidade xenética? Pois somos diferentes. Moitas veces estamos na clase e vos digo, todos pertencemos á mesma especie. Temos moitas propiedades e moitas proteínas que temos iguais, pero despois somos distintos uns de outros. E ti és diferente cos membros da tua familia. Que o que está xerando a variación? Pois as mutacións e a recombinación meiótica. Estas dúas cousas que vedes ahora na diapositiva son moi importantes. Por qué? Porque é unha pregunta da SABAU, de selectividade. Preguntan, que mecanismos xeneran variabilidade xenética? Que o que fai que sexamos diferentes uns de outros? As mutacións, os cambios no ADN. Moitos cambios se producen ao azar, outros son inducidos, porque a veces estamos expostos a xentes mutáxenos, radiacións físicas ou químicas, e despois a mezcla, a recombinación meiótica. Ademais, a meiose xa estudiamos, que os cromosomas homólogos se tocaban e intercambiaban xenes, non? Eso é a recombinación. Entón, isto xa é un concepto que Darwin non tiña ni idea. Isto foi posterior a Darwin, os neodarwinistas, os que descubriron cales eran os mecanismos que xeraban variabilidade xenética. Isto é moi importante. Entendedes isto? Dudas? Sí.
O entendedes? Sí? Ahora mesmo, quen estaba conectada? Vamos a tirar por aquí para baixo. Tendes as cámaras activadas? Sí. Sí. Non hai dudas? Vale. Bueno, pois vamos a seguir. Na seguinte diapositiva, de que falou os discípulos de Darwin posteriores á morte de Darwin, todos os evolucionistas actuais incluso, pois das poboacións. Non só podemos pensar na evolución do individuo. É certo que cada un de nós evolucionamos e cambiamos, non? E nós, moitas veces, vos decides aos vosos pais. A ver, papá, que os tempos cambiaron. Tens que evolucionar. A palabra evolución sempre asociamos a cambio, non? O individuo, a nivel individual, pode cambiar e adaptarse ao medio, pero non hai unha evolución hoxe en día se non se abarca o termo poboación. Ten que considerarse a evolución de todos os organismos que pertencen á mesma especie, da poboación. É o que defende aí, a unidade básica da evolución. Volvemos a Darwin para lembrar en que se fixou el sobre o orixen de novas especies. Por que siguen? Sabedes que un grave problema ambiental que temos hoxe é a perda de biodiversidade, pero tamén a veces surden novas especies. Para que surda unha nova especie é necesario un illamento. Entón, Darwin, era dunha familia de médicos, pero que el non lle interesaba moito a medicina, gustaballe máis o estudio da natureza. Entonces considerouse pois un naturalista. Entonces o que fixo pois foi viaxar moito nas Islas Galápagos, que son un archipiélago onde as islas están próximas, están separadas, os paxaros e as tarugas que el estuvo estudiando, pois fixadevos nesa foto como a mesma especie foi cambiando. Entonces, o grosor do pico era diferente porque en cada illa tiñan distinto tipo de alimentación. Entonces, a mellor, se estaban, vamos a inventar, se tiñan que comer cocos e era moi duro, pois precisaban un pico máis forte. Si non, pois, entonces, eso foi xerando ese illamento reproductivo e esas características que se iban adaptando ao medio, pois foron transmitindo producindo mutacións nos gametos e chegou a xerar pois 4 especies distintas. Entonces, como os cambios do medio acaban xerando cambios no noso ADN tamén, e unha vez que eses cambios afectan os gametos e os podemos transmitir, pois entonces é cando sucede eso que temos aí, vale? Os seres vivos están adaptados ao medio? Pois claro, nós mesmos tamén estamos adaptados ao medio. De feito, cando calquera persoa pois ven a Galicia e procedía dun país tropical, o mellor pasouvos algunha de vos, pois nota moito frío. O mellor se veñen pois os alemáns de vacacións a Galicia, pois a mellor están un día como hoxe, manga corta, con sandalias, porque ali fai máis frío e xa lles parece que isto é verano. Nos estamos condicionados por o medio, non? De feito, os alimentos. Comemos igual, está haciendo Valeria así, verdad? Verdad que tú cando viñeches de Venezuela notabas o inverno fastidiado, non? Sí. Ahora xa te acostumbraches, adaptaches ao medio, Sí. ainda non. Un pouco. Ya me... Ya te adaptaste, claro. Bueno, pois o mismo sucede que a forma de comer. Ahora, cando vamos hacia o verán, que vamos a facer? Pois comer máis ensaladas, máis cousas que nos den... Adaptámonos ao medio, ao clima, adaptámonos ás formas de alimentación e tendes aí algúns exemplos. No libro tendes un montón de adaptacións de animais e de plantas, a salinidade, a humedade, a luz, etc. Como clasificamos os seres vivos? Bueno, pois falábamos de Linneo. É moi importante a figura de Linneo, que a pesar de ser un señor que foi un científico que foi fixista, el non creía na evolución. Fixadevos que no tempo en que Darwin empezou a falar con un pouquiño así de base científica de evolución, foi un caos na comunidade científica, porque moitas veces o concepto de que podíamos ter antepasados comuns aos animais e así, pois supuña un choque ideolóxico cas ideas religiosas do momento, entonces era un caos. Bueno, pois Linneo non creía na evolución, era fixista, pero, sin embargo, tuvo acerto de inventar o sistema binomial, que era empregando o latín. Algún de vos nos conceptos previos, casi todos pusestedes o latín, pero algún de vos, non sei se foi Cadi que puña o latín e o griego. Bueno, pois é certo que son lenguas nais e clásicas, pero o que se empregou
foi o latín. Entón, a primeira palabra indica o xénero e a segunda a especie. Como vedes aí, representamos o xénero a primeira con mayúscula e tal. Entón, outras veces na clase vos teño dito que Quercus robur, que é o carballo galego, Quercus pirenaica, ou Pinus pinaster, ou un montón de nomes que a veces falamos deles. Pero aí temos Homo sapiens. A veces aparece tamén, ao final, unha abreviatura que fai mención ao científico que identificou esa especie. E tamén nombraba aquí, pois, os filósofos antigos, pero que foron, fixadevos, moito antes do nacemento de Cristo, do calendario noso, sobre 400 anos antes de Cristo, ou 380, Aristóteles fixo unha primeira clasificación. Ele separou os seres vivos, o reino vegetal do animal. Teofrasto fixo outras clasificacións dentro do reino vegetal. Entón, eran persoas moi listas, pero claro, nada que ver con nomenclatura de Linné. Entón, aí que tedes a taxonomía, que sei que todos a vistedes esta presentación, as que estades aquí, porque nas cuestións que vos puxen, había unha que eran nombrados taxóns. Entón, empezaríamos dominio, sería todo, os seres vivos, pero os reinos, filo ou división, clase, orden, familia, xénero e especie. Entón, o máis pequeno é a especie, de aí para arriba. Os reinos engloban a todos os seres vivos. E é moi importante, son moi pesada con isto, que vos fixedes neste gráfico dos 5 reinos, un é de bacterias, que son as células procariotas. As bacterias son todas procariotas e organismos unicelulares. O sea, nunca vai haber un tecido de células procariotas, porque unha célula procariota é un organismo unicelular. Estes 4, pois son células eucariotas, o resto dos reinos, vale? As plantas, os fungos, animais e os protozoos. Esta é importante que sepades e que fagades outra reflexión. Dos 5 reinos de todos os seres vivos, 3 son de microorganismos. Entón, hai moitos microorganismos, cando temos 3 reinos dedicados a eles. Un para os protozoos, outro para as bacterias e outro para os fungos. E xa vos decía no vídeo que non hai ningún reino dedicado aos virus, porque os virus non son seres vivos. E a pesar de que están facendo, pois, o que nos están facendo agora, o COVID-19, pois non é un ser vivo. As bacterias, sendo microscópicas, son moitísimo máis grandes que os virus. Entón, eu penso que a presentación remataba así, cas ideas básicas deste tema. Como este o gravei e o expliquei así, pois prefería aclarado así directamente cos que vos conectades por si tiñades algunha dúda. Se asusta bastante o que tendes no libro, as ideas básicas, o que hemos explicado aquí ou no vídeo é o que hai que saber desta lección. Vale? Dudas? Non hai dudas. Bueno, con respecto aos outros temas que os temos no libro explicado xa, que estes estaban, esta presentación a fixen agora, non? Desde que estábamos confinados. Pero tiñamos aquí tamén o tema da biodiversidade, e este xa a maioría estaba explicado xa de antes, non? Entón, de aquí realmente non hai que estudiar demasiado, pero sí o que hai que estudiar é importante. Entón, fago vos un repaso do que eu penso que é importante, para que xa o sabedes, pero bueno, o primeiro é o concepto da biodiversidade, non? Entón, lembrade que o concepto da biodiversidade abarca 3 aspectos: diversidade xenética, diversidade entre especies e diversidade de ecosistemas. Eso era o primeiro que é moi importante. Aí tamén volve a falar de Linneo, iso xa está aclarado, porque como falamos nesta lección, xa sabemos en que consiste o sistema binomial. Saber o que é unha especie endémica e dar algún exemplo é importante, que é un endemismo. Cando é unha especie que características ten unha especie endémica? Propia da zona. Moi ben, propia dunha zona que só se dá nese sitio. Aí tedes, por exemplo, o drago canario. Claro, o drago canario pois xa se chama así porque é exclusivo de Canarias e, ademais, que pasa? Que se dan unhas condicións, hai moitas especies endémicas en Canarias precisamente por esas condicións volcánicas que ten. Despois, que sepades, bastante xeral, pero bueno, que sepades a biodiversidade, que ventaxas ten, non?
por que é importante que nos cuidemos a biodiversidade. E aí que decíamos que unha fonte de recursos, fonte de alimento, pero tamén fonte para obter servicios, como pode ser a obtención de fármacos, de medicamentos, que vos dice que ainda temos que encontrar unha planta que nos poda, ao mellor, obter unha proteína que podamos vencer unha enfermidade determinada. Entonces, aí, citar eso, nada máis, que é moi fácil. Pero a pregunta que explicamos e que vos dixe que preguntaba sempre e que lembrades que estábamos todavía a primeiros de marzo cando expliquei isto na clase e lle dedicamos bastante tempo, vale? E vos dixen que isto había que sabelo, que isto é importantísimo. Entonces, para que vos situárades en todas as ventaxas que teñen as plantas no planeta, puñamos a ecuación da fotosíntesis. Vos acordades? Que poñamos, a ver, si entre todos nos acordamos da ecuación sin mirar. A ver, a fotosíntese, que precisan as plantas? CO2. Como? A ver, cada unha unha cosa. CO2. Ainhoa, di unha cosa. Que ne precisan as plantas para realizar a fotosíntese? CO2. CO2, vale. Adriana, outra. Más agua. Agua, más agua, CO2 agua. Valeria. Energía solar. Energía solar, CO2 agua, energía solar. ¿Qué nos falta? Nuria. No lo sé. Pues míralo, que yo no te estoy viendo ahora. Y vas mirando y aunque te viese no pasaba nada. ¿Qué me dices? Ahí voy a poner la cámara para ver qué estás haciendo, Nuria. Búscalo en el libro, en la libreta. A ver, la ecuación de la fotosíntesis. CO2, agua, energía solar, pigmentos, necesitamos plantas que tengan clorofila, ¿vale? Y también podéis decir sales minerales. Y con eso las plantas, ¿qué van a hacer? Fabrican la comida, el alimento, la materia orgánica y liberan oxígeno. Entonces, si tenéis esa ecuación delante, si la tenéis en vuestra cabeza, os va a salir todos los beneficios. A ver, captan energía solar y elaboran materia orgánica. ¿No es lo que acabamos de decir? No acabamos de decir que las plantas son capaces de utilizar la energía del sol ¿para qué? Pues para fabricar alimento, para fabricar azúcares y para poder comer. Liberan oxígeno a la atmósfera, importantísimo, porque son la única fuente que tenemos de oxígeno, la fotosíntesis. Si las bacterias fotosintéticas y las plantas no existieran, nosotros tampoco, porque no habría oxígeno para respirar. Almacenan, absorben y almacenan dióxido de carbono. Es la única forma natural que tenemos de limpiar la atmósfera, la fotosíntesis, de absorber CO2. Luego, fijaros que os pone, incorpora sustancias inorgánicas, son las sales minerales. ¿Veis aquí el árbol con la flechita que absorbe el agua? Pues absorben agua y sales minerales que pasan del suelo siendo nitratos, nitritos inorgánicos y luego se convierten en moléculas orgánicas. ¿Cuál eran los 4 moléculas orgánicas? ¿Os acordáis? La cancioncita de las moléculas orgánicas. Moléculas orgánicas. Lípidos. Eso, pero vamos a mirar glúcidos, lípidos, proteínas y a ver, todas. Nucleicos. Glúcidos, lípidos. Glúcidos, lípidos, proteínas y ácidos Proteínas y ácidos nucleicos. Muy bien, esas son las biomoléculas orgánicas. Pues que no se nos olvide. Bueno, pues son capaces de fabricarlas ahí. Y luego también, para terminar, que las plantas regulan el clima, que participan en el ciclo del agua. ¿Por qué regulaban el clima? Por las hojas, por la evapotranspiración, perdían humedad, ¿sabéis? Por los estomas. Las plantas, mirad, cogen agua, pero ¿os acordáis del ejemplo que os daba? Si tú tenías calor y te metías en un bosque a la sombra, pues te ponías a la sombra de los pinos y refrescabas de aquella manera, estabas a la sombra. ¿Cuándo refresca realmente? Cuando te metes en un bosque de árboles caducifolios, ahí sí refrescas. ¿Por qué? Porque por evapotranspiración están perdiendo agua. Entonces, eso es a lo que se refiere, que amortiguan, que pierden humedad y ayudan, influyen en el ciclo del agua y también en el clima. Lo que nos pasa a nosotros, lo que pasa es que en Galicia teníamos muchos árboles caducifolios, que eran los árboles autóctonos de Galicia, pero ca deforestación e ca tala que estamos facendo, destruimos os bosques e cos incendios, entonces eso está repercutindo tamén no clima. Parte da variación do clima estáse facendo máis árido, chove menos, porque estamos impedindo que as árbores fagan esa amortiguación climática que facían.
E, por último, pois que tamén suxeitan o suelo, que as raíces protexen da erosión, e logo nos ofrecen moitos hábitats para o resto dos ecosistemas. Esta pregunta é a que hai que estudiarse moi ben, vale? E saber explicar cada un dos aspectos. E se non entendedes algo, pois decide. Que vos parece? Está entendido ou non? Sí? Sí. Bueno, pois eu penso que eso é o máis importante da lección, porque hai que entenderse outra pregunta en donde si hai que citar que accións conducen á perda de biodiversidade. Esas accións, as tendes aí as centradas, serían destrucción e fragmentación dun ecosistema, o cambio climático, a contaminación dos ecosistemas, intrusismo de especies ou sobreexplotalo. Isto xo explicamos varias veces, e o que leva a destrucción de biodiversidade é se tú contaminas, claro, se botas un vertido, se estás botando aguas contaminadas nun río, se fragmentas un ecosistema porque fas unha gran autovía e impides que se comuniquen as especies, e o mellor teñen que ir a beber a outro lado da autovía e non poden, ou que introduzcamos especies exóticas. Si moitas horas está prohibido, pero en algunha ocasión, vos acordades que explicamos isto na clase? Vos riades, que vos dicen que eu sabía dun que trouxera un mono aos de Marruecos, acordáis? Iso todo está prohibido. Se tú tes unha tortuga e a soltas nun río, pois pode ser un que se adapte ao medio, pero pode ser portadora de enfermidades ou que sea, ou facer unha presión no medio. E a sobreexplotación de especies tamén é cando a caza, a pesca, se non está controlada e regulada, pode levar á destrucción. Isto tamén a debedes de saber. E despois, todo isto que ven por aquí sobre a diversidade ameazada, eso non é preciso que o repasedes, porque eu penso que xa o sabedes, pero sí que a biodiversidade, esperade que me volvín outra vez, me cambiei de página, a 190, que é onde estábamos. Ai, se me va a quedar sin tiempo. Bueno, pues diréis, mejor, que nos estás metiendo un rollo, pero estamos de aquí, o que tamén me interesaba, xa non vou correr un pouquiño, é que vos fixades de por que España é o país da Unión Europea con maior biodiversidade. Eso é moi importante, vale? Porque os biomas vos los expliquei nun audio. Vos acordades? Que fixestedes un exercicio cun audio, sí. Entonces podedes consultar un audio meu onde estaba explicando todos os biomas. Eso xa non o vou repetir porque está no audio. Pero hai unha páxina que non recordo a cual é. Que páxina é? A estades vendo? 192. Gracias. Na 192, aquí onde pon isto, conxunto nos biomas, eso ya está. Eso lo miráis por el audio. Porque xa o teño todo grabado. E o escuchaste de seguro, non? Porque os puxera cuestións. Pero se algunha non escuitou o audio, que o escoite. Todos os dos biomas está publicado no blog. Toda a explicación, bioma por bioma, do que tendes que estudiar. Vale? Ou escoitades o audio, e se tendes algunha dúda, pois mo decides por correo. Pero esta pregunta, mandeivos facer exercicios sobre biodiversidade. Vos puxen un vídeo con un montón de preguntas que estaba centrado, e iso fixestedes todas porque me mandástedes. Pero, sobre todo, esta pregunta é importante, saber por que España é o país da Unión Europea que ten maior biodiversidade. Pois é por as diferencias climáticas, por as diferencias de suelo. Fixadevos que un país que non é demasiado extenso, se o comparamos ao mellor con Brasil, é moito máis pequeno e, sin embargo, temos diferentes climas, diferentes rochas, diferentes condicións que fan eso, a riqueza de especies. Tamén temos as Islas Canarias, que son volcánicas e pertencen a España e tamén xeneran esa riqueza. E logo a fragmentación que tiñamos cos Pirineos, que fixo tamén que se aislara un pouco o que falábamos antes de especiación, e que levase, eso tamén vos lo explicaba o vídeo. E con isto rematamos o repaso, vale? Do tema da biodiversidade, do tema da evolución e clasificación das especies. Os tecidos, penso que estaba xa moi explicado antes de empezar o confinamento, tiñades todos feitas uns esquemas dos tecidos animais e vegetais. Vos acordades deso? Pois eso, si eses esquemas que eu os estuve revisando incluso nas libretas, xo podedes mirar por aí e tal. A ver, dudas do hasta ahora? Está todo ben? Sí, seguro?
Bueno, pois entonces xa non, mirad, descansad, porque xa non vos mareo máis a cabeza con repasos. Entonces, hasta aquí todo o mundo sabe o que tiñamos dos esquemas de tecidos animais e vegetais, o que tiñamos explicado da biodiversidade e o que eu considero que tendes que estudiar, que é importante. E o último tema, que ese eu o explico, pero que ata agora non vos podo evaluar del porque foi no confinamento, tendes a explicación, fixen a presentación e o tendes grabado, vale? Entonces xa faremos o que nos manda. Bueno, pois xa